Desde o Concello de Cervo vimos de presentar o que vai ser a cuarta edición da Ruta Medela de Cicloturismo que vai ter lugar este domingo 3 de marzo. Unha ruta que vai ser de dificultade media e que organiza, como sempre, o Club Medela, en a que nós, como Concello de Cervo, tamén colaboramos. Porque consideramos que esta actividade é moi interesante, xa que congrega decenas de ciclistas en un mismo evento. Pero ao mesmo tempo ten unha vertiente turística, xa que esta ruta discurre por varios puntos do noso concello que son dignos de visitar, como poden ser, por exemplo, a fábrica de salgadura de San Ciprián, o Camiño Real de Cervo, as inmediacións da fábrica de Salgadelos, o conxunto histórico-artístico ou o Paseo dos Enamorados. Así, este Club Medela actúa como un guía turístico enseñándolle aos participantes desta ruta ao noso concello. Hai que dicir que en esta actividade participan persoas procedentes de toda Galicia e incluso de fora dela. Desta forma, ao largo dos 38 km que vai ser a ruta, os ciclistas poderán descubrir os moitos atractivos do noso concello e ao mesmo tempo tamén que practican o ciclismo. Esta actividade constituye así unha forma ideal, e así pensamos nós, de fomentar a práctica de deporte ao aire libre en xeral e do ciclismo en particular.